¡Vota Laureano! ¡Vota Laureano! Marte Carnaval, muerte de funcionado por obra y gracia de Convergencia 21. Ya me está marcando. Agora xa temos o completo as 35 persoas, os 35 componentes da comparsa a India dende Tomiño, da Asociación Cultural Luces de Tomiño, coa súa cultura hindú. O número 16 está aquí que xa de entrar na rúa principal deste desfile. Chegan desde a Asociación Cultural Grupo de Baile Balcón do Valmiñor. Chamase Urancho Os Macarudos, son de Gondomar e son 34 componentes. Eles nos traen os produtos da nosa terra.
la Asociación Cultural Grupo de Baile Balcón do Balmiño. 34 componentes que chegan desde Gondomar con productos da súa terra. Desfila de este concurso de Entroido.